Era vos tempos, era un tema novo. Vos tempos voltarán. Isto chámase No quiero despertar.
Bueno, o seguinte tema trata de que hai outras maneiras de vivir, e non só a típica de buscar un traballo, ter unha familia, vivir na cidade. Así que esta canción chámase Outra Manera.
Este tema fala de que sempre queremos máis ata esgotalo todo.
Sempre máis grazas. O seguinte tema, vou así rápido, porque de feito xa tivemos que quitar cancións do repertorio, nos viñamos aquí a facer 3 horas ou fixera falta, pero ao final non iba a dar tempo, por lo tanto, nos quitar algo. Esta chamase Fuxida Xuventude, é unha canción nova, imos estrear hoxe. Bueno, en realidade facíamos antes unha versión acústica, pero esta é unha nova aproximación.
xuventude vaise e non volve, que imos facer? Aquí seguimos invocando a... Bueno, o seguinte tema é a mostra de que nós en realidade buscamos o éxito. Nos enterámonos que hoxendía a música latina estaba de moda, esas cousas. Mortal Cumbia. Pas que igual non entendimos ben, entonces fixemos unha canción instrumental, é unha especie de cumbia cósmica ou reggaetón progresivo. Esto chamase In and Out.
Bueno, o seguinte tema dalle nome ao que será o noso próximo traballo. Ia ser un EP, pero como nós facemos cancións tan largas, ao final pasámonos de media hora, por lo tanto, vai ser un LP corto, pero xa non é un EP. Non poden ser dous EPs. Está grabado xa dende desde setembro. E rematamos de misturalo en abril, pero ata o ano que ven non sairá, que parece que as fábricas de vinilo están saturadas. Entón non temos aínda data nin nada. Temos por aquí unha grabación anterior que fixemos, caseira, non esperedes alta fidelidade, a 5 euros despois do concerto se queredes contribuir á banda a que poidamos seguir facendo isto. Pois, pero podes escoitar completamente gratuito no Spotify, no Bandcamp e tal. Non des a lata. Dous EPs en vez de un. Dous EPs. Doble P. Bien. Bueno, non, que os meninos costan moitos cartos e dividimos en dous xa. Chámase a procesión das bestas. Resulta que no confinamento a xente máis privilexiada de España saiu ás rúas. Eles máis que manifestacións saenlles procesións. Entón, dai vai todo isto.
seguindo coas nosas inquietudes comerciais de triunfar e todo eso. Xente di que é mellor cantar en inglés porque é o idioma do rock e tal, e soa mellor. Outros que en castelán porque o inglés non se entende. Entón, ademais, eso chegas a países de Latinoamérica, non sei que, pois está en galego tamén, que é a nosa lingua, non sei que. Entón, nós, como somos uns xenios nesto, pois facemos cancións nos 3 idiomas. Pois a ver así, se ese é o punto bom para triunfar. Isto chamase tripping. Nothing's
Nothing seems to be the same today. Now it's time to give it all away. Bien, gracias. Bien, vamos con otra en inglés, llámase On Fire. First time I met you, I was really down. I saw your face and in a moment you hugged me with your light. You set my heart on fire. Yeah, you did. And now I'm getting higher, higher. And we started out together, right over the clouds. It's a mountains and ancient lakes, and time of city lights. You set my heart on fire. Yeah, you do. And now I'm getting higher, higher. And it's not easy trying not to burn. It isn't easy.
son y media. Al final creo que nos va a dar tiempo a tocar todo, ¿no? Sí. ¡Dale, neno! Así que... quedanos media hora máis ou menos, así que vamos en tempo. Bueno, seguindo con nosa cruzada por ser coñecidos, empezamos a facer as cancións estas xuntas, entón hasta as metemos no disco tamén, as tres xuntas, é dicir, a cara B do vinilo vai ser para que escoitedes do tirón, que é o que se leva agora. Bueno, pois isto chamase Take It As It Comes, despois o do medio non sei que non me puxo batera, que foi a nova improvisación, e despois pasamos ao castelán, esquizofrenia cromática, todo pensado. Opus sin número de obra.
empezando a faena. Moitas grazas por vir. Esperamos que pronto isto se poida facer xa sin mascarillas e sin historias e podamos disfrutarlo ainda máis, chocar uns cos outros e todas esas cousas. Bueno, pois isto chamase Red Bullet. Se os do local nos deixan, tocamos vosotros,
Sí. Otra, venga. Creo que nos dan ok, non vi moi ben desde aquí, pero... Bueno, esta canción chamase Arbusto Salvaje. Esperamos que vos guste. É a última, así que disfrutadla tanto como vimos disfrutarnos. Salvaje.
Venga, que vengan. Ahora.